Moitas gracias, señorías. Logo da celebración das eleccións andaluzas no pasado mes de decembro, asistimos efectivamente a un proceso de negociación para conformar un novo goberno nesa comunidade autónoma que supuxo a posta en cuestión dos piares democráticos do Estado e que axiña foi parabenizado por dirixentes do Partido Popular no noso propio país, por Elena Muñoz, polo vicepresidente da Xunta de Galicia, que hoxe nos contestará esta interpelación, e polo propio presidente Alberto Núñez Feijóo. Nos pensamos que estes parabéns do PPDG non son casuais. A configuración histórica da dereita en Galicia, froito dun continuísmo cultural con respecto á dereita franquista, ten asentado unha praxe política moi lonxana da dereita democrática, republicana, laica e valedora de dereitos civís propia da dereita europea. Esta inercia, disimulada durante a era Fraga cun verniz galeguista, vai permitir que durante case 40 anos o Partido Popular teña en Galicia, convivindo no seu seo, distintas correntes ideolóxicas unidas arredor de resortes de poder autonómico e provincial. O xurdimento primeiro de Cidadáns e logo de Vox introduce un factor de recomposición da dereita no ámbito español a que Galicia tampouco vai ser allea, en a que Núñez Feijóo, en tanto que presidente de Galicia e ante a ameaza ao propio Estado autonómico e aos principios e dereitos fundamentais, non pode seguir poñéndose de perfil. A chegada de Núñez Feijóo á presidencia do Partido Popular deu lugar ao esvaecemento dese verniz autonomista que é desmantelado peza a peza do ideario do partido, xa desde o seu propio papel como líder da oposición nesta Cámara na década pasada, impide que o Parlamento galego aborde a iniciativa de reforma estatutaria lanzada desde o bipartito, nun momento no que outras comunidades autónomas abordaban reformas estatutarias cos denominados estatutos de segunda xeración con novos dereitos e maiores elementos definitorios do seu autogoberno. Foi Alberto Núñez Feijóo quen impediu un estatuto social de autonomía para Galicia. A consecuencia desta primeira traición de Núñez Feijóo a Galicia, o noso país ten perdido a oportunidade hoxe de ser, en primeiro lugar, unha vanguardia entre as comunidades autónomas que teñen aprobados estatutos de segunda xeración e, en segundo lugar, formar parte das comunidades autónomas que incorporaron cartas de dereitos sociais que supuxan non solamente reforzar institucións de autogoberno, sino tamén incorporar dereitos en materia de vivenda, educación, sanidade ou prestacións sociais. A semana pasada, Núñez quixo empezar a disimular o seu talante centralista disfrazándose de autonomista, disfraz que non se axusta a unha realidade. Cero competencias transferidas durante o decenio negro da autonomía albertista. Non só non se acadaron nova competencia, sino que se votou en contra sistemáticamente nesta Cámara durante estes anos, en contra das propostas de grupos da oposición neste sentido, materias como a saúde penitenciaria, pesca ou aguas interiores ou o tren de cercanías formulados polo Grupo Parlamentario de En Marea. Este disfraz de autonomista non é o único cambio cosmético de Núñez Feijóo, tamén é o seu disfraz de progresista. Núñez Feijóo ten, en diversas ocasións, lembrado que el mesmo foi votante do Partido Socialista e de Felipe González no 82, situándose deste modo como unha persona da maioría que aspiraba á modernización de España. Esta imaxe modernizadora, moderada e mesmo progresista de Núñez Feijóo, que este vende de si mesmo, non ten nada que ver despois na realidade co que levamos padecido non nesta Cámara, sino sobre todo a cidadanía galega fora desta Cámara, en materia de recortes, de privatización de servizos básicos e de amiguismo coa que ten actuado durante todo o seu tempo de presidente. Agora, co xurdimento dun partido centrista liberal, Ciudadanos, a dificultade para manter este discurso modernizador complícaselle. Con o nacemento de Vox, a capacidade de transvestismo discursivo de Núñez Feijóo faise xa imposible. Vexamos agora o que significa abandonar estes valores democráticos para constituir un tridente reaccionario en Andalucía. Señorías, as negociacións deben de producirse sempre entre partes legitimadas para acordar un acordo e hoxe existe un amplio espacio dentro da Unión Europea arredor de que non se pode negociar con forzas que poñan en discusión os mínimos consensos democráticos e fagan bandeira do machismo e a xenofobia ou a falta de respecto pola diversidade sexual. O documento presentado para a súa negociación pola ultradereita co Partido Popular en Andalucía coloca a esta organización e a aquelas que negocien ou pacten con ela fora do respecto aos valores democráticos. Existe unha enorme contradición entre defender a democracia e sentarse a negociar, e moito menos acordar con aqueles que defenden e expresan posicións que os propios politólogos denominan neofascistas. Cabe preguntarse neste contexto se é posible construir unha democracia sin valores.
Unha conquista da humanidade, no seu conxunto, foi recoñecer as democracias non como simples reglas de valores, senón, e sobre todo, non como reglas de maioría, quero dicir, senón, e sobre todo, como reglas de valores. Foi unha conquista histórica, forxada no período de entreguerras, recoñecer unha dimensión axiolóxica das democracias, que cristalizou definitivamente tras a Segunda Guerra Mundial, co nacemento da ONU e as súas declaracións universais de dereitos fundamentais, civis e políticos, da infancia ou ambientais. As democracias contemporáneas son democracias emancipadoras dos seus cidadáns e cidadás, educan en igualdade e en tolerancia, propician a cohesión social, a igualdade de oportunidades, o acceso á cultura, á sanidade, ao medio ambiente, crean condicións materiais aceptables da existencia humana na alimentación, no vestido, na vivenda e no acceso ás fontes de enerxía. En definitiva, procuran a dignidade humana. No entanto, neste momento, o Partido Popular quere nos ensinar que pode existir unha nova democracia, unha democracia sin valores, unha sorte de pseudodemocracia. Dinnos que pode haber maiorías sen principios, sin respeto aos demais, sen tolerancia nin aire para as minorías. Señorías, dende Marea consideramos que non se poden poñer en cuestión avances democráticos de enorme calado como a loita pola igualdade e contra a violencia machista. Non poden conformar estas premisas ni ningunha mesa de negociación e compre elaborar cordos sanitarios que preserven a nosa democracia. A sociedade española no seu conxunto asistiu estupefacta a uns acordos que abren a porta á negación da violencia machista e a existencia dun sistema de dominación patriarcal recoñecido incluso de maneira unánime pola xurisprudencia do Tribunal Constitucional Español, que en numerosas sentenzas fala das desigualdades históricas ás que foi sometida a muller con relación ao home e que compre corrixir mediante discriminación positiva, da que renegan os negacionistas do machismo, socios de Feijóo no tripartito reaccionario. Compre hoxe máis que nunca recordar a Simone de Beauvoir cando lembraba que abondaba calquera crise económica, política ou relixiosa para que os dereitos das mulleres fosen novamente vulnerados. Pero a baixeza moral das propostas negacionistas non remata aquí. Os socios da banda dereita, da extrema dereita do tridente reaccionario propoñen eliminar a memoria histórica, impiden a educación sexual, fundamental para acabar coa violencia machista, e privatizan a educación e a sanidade. En conxunto, un retroceso de décadas en materia de dereitos e liberdades. Falaba o señor vicepresidente agora de consensos acadados nesta Cámara. Pois ben, eu quero lembrar tres. En primeiro lugar, esta Cámara ten acadados consensos en materia de memoria democrática, de memoria histórica, honrando e dignificando as persoas que deron a súa vida pola democracia, o benestar e o progreso social. Que vai pasar con todo isto agora, señores do Partido Popular? Esta Cámara ten acordado por unanimidade declaracións institucionais en defensa dos colectivos homosexuais e se ten significado na defensa dos casos de transxénero e postulado a súa protección. Que vai pasar agora tras esas negociacións? Señorías, esta Cámara acadou importantes consensos tamén na defensa dos dereitos das persoas migrantes e das persoas refuxiadas, que agora son estigmatizadas por forzas políticas que sustentan ao Partido Popular no goberno en Andalucía e de cuxo presidente reclaman man dura e respostas inhumanas e deportacións masivas. Os aliados do Partido Popular no seu tridente reaccionario asustan estes colectivos sociais axitando o medo e a desconfianza entre a poboación, alentando mesmo o chivatazo nos hospitais. Como o Partido Popular, nos preguntamos, pode calar ante esta tropelía alentada polos seus socios de goberno? Non son estes os únicos ámbitos onde está posto en cuestión o sistema democrático. E isto é algo que afecta tamén a dimisión político-institucional mesmo desta Cámara, desta propia Cámara, señorías. A extrema dereita formulou un escenario de supresión das comunidades autónomas, forma de expresión política do autogoberno nacional de Galicia, tal e como recoñece o artigo 1º do noso Estatuto de Autonomía. Consideramos que a cidadanía galega nin recoñece, nin ampara unha petición que nos nega como pobo, que ten contribuído, ademais, durante estes últimos 38 anos a mellorar as condicións de vida da sociedade galega. Non parece casual, e así o pensamos desde Marea, que unha semana antes do debate nesta Cámara, Alberto Núñez Feijóo se disfrace de autonomista para tentar acalar as críticas que lle poda reparar este pacto do seu partido, que ademais o retrata como é. Un político non comprometido coa política en Galicia, coa autonomía do seu país e que non acadou un só traspaso de competencias durante o seu decenio negro e que ademais foi responsable do fracaso da reforma estatutaria da década pasada. Pois ben, o tempo da ambigüidade deste goberno vai rematando. Como líder do Partido Popular, o señor Núñez Feijóo, o señor vicepresidente, poden incorrer nas contradicións políticas que o electorado lles permita, pero este Parlamento
e o Goberno galego non poden xogar a ambigüidade cando os pactos e acordos da dereita coa extrema dereita no Estado cuestionan o autogoberno de Galicia e o Estado autonómico, atacan os dereitos fundamentais das mulleres, cuestionan a Declaración Universal dos Dereitos Humanos e destrúen os principios fundamentais da convivencia. E é por esta razón pola que desde o Grupo de Marea interpelamos ao Goberno preguntándolle que valoración fai do pacto do Partido Popular con organizacións políticas que propugnan a supresión do noso autogoberno, que atacan os dereitos e liberdades das mulleres, que apuntan contra os dereitos fundamentais e cuestionan os principios fundamentais da convivencia. Moitas gracias. Gracias, señor.